Responsabilízate. O valor dunha empresa. Benvidas e benvidos ao programa de podcast Responsabilízate, unha iniciativa da Xunta de Galicia que ten por obxectivo principal promover a sostibilidade empresarial e os criterios ambientais, sociais e de bo goberno, ASG, entre as empresas galegas. No programa de hoxe falaremos de como promover un consumo responsable e sostible desde as empresas. Que é o marketing e a comunicación responsable? Pero primeiro, a cita obrigada na rúa. Que entende a cidadanía por consumo responsable? O consumo responsable e sostible é mercar aqueles produtos que están feitos respetando o medio ambiente e os dereitos humanos. Pois considero que é un consumo responsable cando, por exemplo, mercamos en tendas de comercio xusto. Bueno, pois o consumo responsable significa mercar aquilo que precisas e nada máis. O consumo responsable e sostible, pois é comprar produtos aquí, locais. Os Obxectivos de Desenvolvemento Sostible promovidos pola Organización de Nacións Unidas constitúen un chamamento universal á acción para facer fronte á pobreza, protexer o planeta ou mellorar as vidas e as perspectivas das persoas en todo o mundo. Existen 17 obxectivos en total, cada un deles dedicado a unha área de mellora. O obxectivo número 12 refírese concretamente a garantir modalidades de consumo e produción sostibles, algo que se considera fundamental para soster os medios de subsistencia das actuais e futuras xeracións, segundo a ONU. O noso planeta está esgotando os recursos, mentres a poboación segue medrando. Se en 2050 se chega a 9.800 millóns de persoas, precisaríanse case 3 planetas para cubrir os recursos necesarios para manter os estilos de vida actuais. Tal e como apunta o organismo internacional, para reverter a situación é necesario realizar un aproveitamento eficaz dos recursos, tendo en conta o ciclo de vida das actividades económicas e participando activamente en compromisos multilaterais sobre o medio ambiente. Neste senso, son moitos os hábitos de consumo que, de modificarse lixeiramente, poden ter un gran impacto na sociedade. Os gobernos deben implantar políticas e normativas orientadas a reducir os desperdicios, fomentar prácticas de economía circular e apoiar a contratación sostible. Consumir menos e escoller produtos con menor impacto ambiental reducirá notablemente a nosa pegada de carbono nas actividades cotiás. Influir, innovar, compartir, actuar. Responsabilízate. O valor dunha empresa. Na promoción do consumo responsable, a Administración Pública xoga un papel fundamental non só como promotor de iniciativas de divulgación, senón tamén na aplicación precisamente da normativa. Hoxe acompáñanos Sol Vázquez, a xerente do Instituto Galego de Consumo e Competencia. Benvida. Moitas grazas. Benvidos. O modelo de consumo, ao igual que a sociedade, foi mudando ao longo das décadas, tanto así que pasamos da cultura do usar e tirar, que aínda está moi arraigada nas nosas costumes diarias, a volver a un consumo un poquinho máis pensado, consciente da contorna. Como describiría a etapa que estamos a vivir? Bueno, claramente é unha etapa de transformación do modelo de consumo e de concienciación tamén por parte de todas as partes implicadas, tanto das persoas consumidoras como tamén dos diferentes produtores e das distribuidoras. Todos temos que pensar nunha nova maneira de consumir, máis consciente, máis responsable e máis sostible. Isto non só é posible, senón que ademais é imprescindible. Bueno, este feito de transición deste paso, non, de hábitos está se ver reflexado na nova normativa europea aprobada este 2024 que recoñece o dereito precisamente a reparar. Cales son as claves desa nova norma? Sí, en efecto, o 30 de xullo deste ano 2024 entrou en vigor a nova normativa europea que ten como obxectivo fundamental a sostibilidade e o fomento da economía circular e que pretende reducir o impacto do consumo masivo. Así, o primeiro punto clave desta norma é asegurar que, ante un suposto de avaría, o cliente poderá exixir a reparación do aparello en lugar do seu reemplazo. E, se así o fai, o fabricante terá que prorrogar 12 meses máis
a garantía do dispositivo. Outro dos puntos importantes da reforma é que obriga a realizar as reparacións nun plazo razoable para non estar moitos meses sin o produto e, no caso de non seren de baldes, que tamén sexa a un prezo razonable. E tamén establece que os consumidores terán dereito a recibir un produto de sustitución mentre se está arranxando o seu. O cambio nos hábitos de consumo incorporan novos condicionantes de compra por parte dos usuarios, que tamén valoran as prácticas sostibles das empresas, un feito que levou as mensaxes confusos e pouco demostrables por parte de algunhas compañías e que agora se regula coa nova normativa europea contra o greenwashing, para garantir de feito o dereito aos consumidores a unha información veraz. Cales son as claves desta nova normativa contra o lavado verde das empresas? As compañías deberán poder demostrar o que din ser? Sí, efectivamente, a Unión Europea aprobou precisamente esa directiva 2024-825 co claro objetivo de empoderar as persoas consumidoras para a transición ecolóxica, proporcionándoles unha maior protección contra as prácticas comerciais desleais e unha maior información. Para isto, a normativa aborda as prácticas engañosas para tomar decisións do consumo sostibles, como é a obsolescencia temprana dos produtos ou as afirmacións medioambientais engañosas, a información engañosa sobre as características sociais dos produtos e os distintivos de sostibilidade pouco transparentes. Todos apreciamos en algún momento referencias no etiquetado, nas caixas, que falaban de bondades do produto, sobre todo medioambientais, que a veces non son tal. E contra todo isto é contra o que se quere loitar. Ademais, as empresas poden ser requiridas para someter todas esas cousas que contan na súa etiquetaxe e na súa información ao consumidor e pode ser comprobado e mesmo se pode chegar a unha sanción. E ademais, si no caso de que haya terceiros independientes que testen a esas empresas, as conclusións desas persoas que miraron se realmente o produto era tan ecolóxico como dicía, esas conclusións teñen que publicitalas e poñelas a información dos consumidores. En definitivo, o que se trata é que saibamos o que estamos mercando e que non exista publicidade engañosa nesas supostas bondades medioambientais. A Xunta de Galicia, a través do Instituto Galego de Consumo e Competencia, do que vostede é xerente, dispón dunha gran labor de concienciación e divulgación sobre o consumo responsable e os dereitos dos consumidores. Cales son as súas principais actuacións? Bueno, pois dentro do Instituto Galego do Consumo e da Competencia temos a Escola Galega de Consumo, que ten como obxectivo fundamental pois educar, informar, formar tamén, e cada ano pois chegamos a máis de 20.000 persoas con diferentes temáticas destacando o consumo responsable. O sea que eu creo que estamos moi a carón da cidadanía tentando chegar a que ese consumo responsable pois polo menos teña información para ser posible. De que xeito a Administración apoia o sector empresarial para que este colabore na promoción dun consumo máis responsable? Porque parece que poñemos o foco no consumidor e como involucramos tamén a parte empresarial? Sí, efectivamente, é moi importante que todas as partes e tamén a parte empresarial este implicada nesa transformación que falábamos ao principio. A Xunta de Galicia, como non podía ser de outra maneira, pois sí que ten posto en marcha axudas dirixidas a que o sector empresarial poda implementar iniciativas que incentiven este consumo responsable e, sobre todo, o comercio circular, que a día de hoxe é moi importante. Así, por exemplo, a Dirección Xeral de Comercio e Consumo, na que nos integramos, conta cunha liña de axudas que ten 3 programas diferentes. O programa Ecopack, dirixido á reducción das cantidades de embalaxe mediante a adaptación do seu tamaño a forma ao produto, priorizando o uso de materiais reciclables e reutilizables. Moi importante, cando somos consumidores, ver como ven empaquetado ese produto e reducir ao mínimo os embalaxes que son superfluos e non necesarios. Isto en primeiro lugar. En segundo lugar, pois hai tamén un traballo co Avanza Textil para que se subvencione a adquisición de maquinarias que destrúan o textil e logo fagan unha reutilización. E tamén, bueno, pois hai a promoción de emprego de materias primas e tecidos sostibles nesa produción textil a fin de reducir os residuos xerados polo sector.
E xa para rematar, que consellos lle daría a cidadanía para ser máis responsable nas súas compras? Bueno, en primeiro lugar, o básico é o que nos enseñaron de toda a vida. Realmente necesitamos isto? Esta pregunta que temos que facernos sempre, porque ás veces pues, nos deixamos levar polo ocio, non? Se falaba moito do ocio, do consumo como ocio. E en segundo lugar, pensar no noso entorno, en eliminar todos os posibles residuos, os desperdicios, é dicir, hai que consumir só o que precisamos e mercar en función dos nosos consumos, apoiar os nosos produtores. E, en terceiro lugar, pois xa como consumidores apuntarnos a ese carro de reducir, reutilizar e reciclar, coñecer aquilo que consumimos, porque canto máis coñezamos e máis información, pois máis responsables seremos. Eu creo que é un resumo. Sol Vázquez, xerente do Instituto Galego de Consumo e da Competencia. Moitísimas grazas por acompañarnos hoxe. Grazas a vos. A comunicación estratégica é crucial para promover un consumo máis responsable. As empresas e as marcas deben ser conscientes de que os consumidores están cada vez máis informados e preocupados polo impacto social e ambiental das súas decisións de compra. Por iso, é fundamental transmitir a información de maneira clara e transparente para que os consumidores poidan tomar decisións máis responsables. Para acadar unha comunicación responsable, resulta esencial traballar baixo a honestidade e a transparencia, evitando tanto mentiras como exaxeracións sobre os produtos e servizos. Ademais, compre proporcionar información precisa sobre os impactos sociais e ambientais. Tamén é necesario promover o consumo responsable a través de campañas de sensibilización e educación que presenten alternativas sostibles. Por último, é fundamental o diálogo aberto cos consumidores, respondendo de maneira clara e efectiva ás súas inquietudes e suxestións. Cada acción de comunicación debe reforzar os obxectivos da empresa, pero nunha estrategia que busque promover o consumo responsable, tamén é importante considerar e integrar os intereses e as necesidades dos beneficiarios aos que se dirixe a mensaxe. Comprender o impacto ambiental e social dos produtos ou servizos ao longo do seu ciclo de vida é fundamental para contribuir a que as persoas adopten estilos de vida máis sostibles. Nese contexto, a comunicación estratégica será a gran aliada das organizacións para concienciar a poboación sobre a necesidade de facer un consumo máis respectuoso e consciente coa contorna. E sobre comunicación e marketing responsable queremos falar con Cristina García, directora de Marketing e Comunicación de Esmerarte Industrias Creativas. Benvida. Hola, bo día, que tal? Esmerarte Industrias Creativas defínese como unha axencia dedicada a conectar as marcas co seu público a través de experiencias. Que tipo de experiencias? Bueno, nos traballamos en ámbitos moi diversos, non? Por enumerar algunha, bueno, quizáis somos os máis coñecidos por traballar no ámbito musical, non? Facemos festivais como Porta América, Son do Camiño ou Río Verbena. O Porta América ten tamén edición en México de feito se fai no marco da FIM, que é unha das ferias de industria musical máis grandes e con maior convocatoria de Iberoamérica, xiras de artistas como Vetusta Morla, Xoel López, Carlos Sáenz, concertos e producións, programamos tamén a La Fábrica de Chocolate, editamos álbumes de algúns dos artistas cos que traballamos, facemos tamén audiovisual, eventos de toda índole, bueno, non nos aburrimos, podemos decir. Como expertos en comunicación, poderían dicirnos que a comunicación e o marketing responsable, a miúdo vémolo como un sinónimo, pero a comunicación e o marketing, aínda que en moitas ocasións van da man, son diferentes. Sí, bueno, o marketing responsable, digamos que é o que está proxectado en términos de sostenibilidade, sempre entendida non só como ambiental, senón tamén social, inclusiva. Bueno, en canto a diferencia entre comunicación e marketing, digamos que a comunicación en si abrangue como máis ámbitos, ¿no? Tamén o interno, que é importantísimo, moitas veces o deixamos un pouco descuidado, o no propio seno da empresa, cos proveedores, no noso caso incluso cos artistas, non sempre busca a conversión en términos económicos, que si fai o marketing, ¿no? Que busca máis, digamos, a venta, convencer ao cliente de que te elixa a ti ou que, bueno, a venta dun produto, dun servicio, en fin. Nos últimos anos fomos testemunhas de como as marcas dirixiron a súa comunicación e as súas estrategias de marketing cara a mensaxes verdes, aqueles que falan da protección do medio ambiente, a responsabilidade social. Pero que hai de certo nesas mensaxes? As empresas teñen intención e acción consecuente
ou quédanse no primeiro nivel, o da intención e o propósito? Bueno, eu podido falar por nós, non? Pero sí que, bueno, a nivel personal sí que teño a percepción de que algunhas compañías, sobre todo as máis grandes, fan un pouco de greenwashing, non? En algunhas ocasións. Creo que hai intención na maioría das empresas, pero como dis, hai que pasar a acción e non sempre hai pois nin tempo, nin recursos económicos ou humanos para facelo, xa que, bueno, ser verde entre comillas require de esforzos extras, hai que trazar unha estrategia, hai que darlle seguimento, ser coherente, avaliar resultados, presentalos, facelos públicos, e supoño que non todo o mundo está disposto a facelo, ou se fan, pois quedan a veces nunha declaración de intención, non? Pero tampouco é válido facelo para cumplir coa cota de RSC, é dicir, de xeito puntual un día e veña, ata logo, ata non que ven, non? En fin, require de dedicación e de cariño, e como dicía antes, creo que é importante trasladar ben esta comunicación a nivel interno para que os compañeiros se sintan partícipes e desta forma propoñan e axudan a expandir esta mensaxe, no? E actuar nestas líneas. Se ben é certo que algunhas empresas utilizaron a comunicación para presentar infundadamente unha mensaxe de empresa responsable, moitas sí que fixeron o que tocaba, e, sen embargo, semella que todo o que faga unha empresa en materia ESG e o comunique pode estar etiquetado como un greenwashing, non? De feito, coñecemos casos que hai empresas que non están facendo moi ben, pero casi prefiren non comunicalo porque non vai a ser que pensen que estamos facendo un lavado verde. Bueno, hai que contalo, pero tamén hai que facelo. O sea, hai que ser honestos. Bueno, no caso dun festival como pode ser o noso, hai multitud de canles, non? Non só están as redes sociais, senón tamén está a prensa, a web, o mailing, tanto pois para os suscriptores do festival, é dicir, é unha información, penso que é unha información en realidade moi ben recibida polo público, non? Sobre todo, bueno, pois polos millennials e a xeración Z que están cada vez con máis demandantes neste sentido, non? Cales son os efectos de non comunicar as boas prácticas empresariais en materia ESG? Bueno, pois penso que o que non se... Eu son de comunicación, claro que vou dicir, non? Pero penso que o que non se conta non se fai. E como dicíamos, pois o consumidor ou o público potencial está cada vez máis informado e interesado nestes temas de responsabilidade, o demandan, non? De feito. E, por tanto, pois normalmente, quitando os haters que coñecemos, que así chamamos na linguaxe de redes sociais, normalmente o agradecen e felicitan. E, ademais, penso que tamén é importante comunicalo para que sirva un pouco como de acicate para que o resto de compañeiros do sector se animen a ir implementando estas medidas, non? Pouco a pouco. Como pasamos de imaginar os grandes festivais con escasa preocupación, falamos dos festivais dos 90, por exemplo, con escasa preocupación polo seu impacto en materia ESG, a estes novos formatos que, sen lugar a dúbidas, son un referente e un modelo a seguir en sostibilidade? Pois incorporando medidas como, bueno, isto xa non debería que pensar nin en incorporar, xa debería ter que estar incorporada en moitos anos, ¿no? Pero, bueno, recollida selectiva de residuos, pois setes cociñas como en o noso caso, pois con materiais compostables. Nos, por exemplo, en Camerinos temos auga de cervexa a granel para intentar reducir os residuos o máximo posible, ¿no? Pois non ter botellas, non ter latas, formar a traballadores neste senso, difundir as mensaxes entre as nosas comunidades, traballar man a man coas institucións en prevención e control de agresións machistas a colectivos, o sea, agresións machistas a colectivos LGTBI, temos obradoiros para nenos e adultos, espacios para menores con baños propios, unha grada para que estén tamén os menores, porque, bueno, aguantan menos horas nun festival, poden estar indudablemente acompañados dos adultos, zonas de lactancia, colaboración con, bueno, nos colaboramos con distintas institucións ou asociacións, como, por exemplo, pode ser a Fundación Menela, que traballa con persoas de trastorno do espectro de autismo, e traducimos todo o que é a señalética de festival a pictograma, temos mochilas vibratorias para persoas con discapacidade auditiva, traballamos con algún colectivo de mulleres en risco de exclusión social. Son medidas como moi ben percibidas e que impactan moi positivamente no público. Cristina García, directora de Marketing e Comunicación de Esmerarte Industrias Creativas. Moitísimas grazas por acompañarnos. Grazas a vos. Escoitas Responsabilízate, o valor dunha empresa.
O consumidor e a consumidora responsable acostuma a contar con información dos produtos e toma decisións tendo en conta o que se coñece como o triple balance, que considera o impacto social, ambiental e económico da súa acción de compra. O consumo responsable acostuma a estar relacionado co consumo ético, que cuestiona se realmente precisamos o produto, ao tempo que avalía o seu custo en termos de impacto ambiental. Tamén se relaciona co consumo ecolóxico, que considera o efecto do proceso de produción e os residuos que xera. E por último, ten que ver o consumo solidario, xa que valora as condicións laborais durante o proceso de produción e se estas foron xustas ou non. O consumo responsable tamén considera, entre outros aspectos, os produtos de proximidade, aqueles coñecidos como de quilómetro cero, de tempada, que respectan o ciclo natural e evitan a emisión de gases contaminantes derivados do seu transporte. Ser un consumidor ou consumidora responsable está estreitamente relacionado co marketing verde e a comunicación que fagan as empresas, pois serán elas as que informen das súas prácticas, a orixe dos seus produtos e as que promovan uns hábitos de compra máis sostibles e respetuosos. Convidamos a este espazo a unha empresa referente en Galicia no sector da alimentación. Marta Cid, directora de comunicación de Grupo Cuevas. Benvida. Hola, bo día. Grupo Cuevas defínese como grupo empresarial ourensano con corazón posto na alimentación e alma na castaña. Esta presentación fai claras referencias á súa orixe, ao sector comercial e á calidade do produto. Como se chega a unha definición tan clara, aparentemente honesta e perceptiblemente tan sinxela? Pois a verdade é que sí que é unha mensaxe moi directa, moi sinxela, pero é ben certo que nos representa, non? Por unha banda temos a castaña, que é a nosa alma e forma parte das nosas orixes. Comezamos exportando a América xa nos anos 40, pois cando o colectivo dos galegos que emigraran a este continente botaban en falta ese sabor da terra, dos nosos bosques, non? Dos nosos soutos. Esta morriña que nos acompaña a londe imos sempre, non? E aí xurdiu a visión emprendedora da familia de Las Cuevas, que se converteu en pioneira exportando desde Galicia pois produtos agrosilvestres, e de xeito moi destacado neste caso a castaña. Anos despois a castaña exportouse xa conservada e conxelada aos mercados asiáticos, e xa nos 70 pois chegaría a innovación para converter este froito humilde pois nalgo con moitísimo valor engadido, como é o marrón glacé. É xusto aí nesa simbiose entre natureza e artesanía onde Cuevas pois atopa a súa condición de diferente. Non podemos esquecer que a castaña formou parte da dieta básica do noso pobo durante moitos anos e un pouco o que buscamos é manter viva esa testemunha culinaria que ten tanta carga histórica. A castaña, ademais, é un produto con alma e por iso dicimos que é a alma de Cuevas, non? Vinculado con isto, pois, a alimentación como concepto xenérico é o corazón que bombea Grupo Cuevas, digamos que é o core do negocio e a distribución alimentaria a través dos nosos supermercados Plenus, Aquí a marca Spar e tamén os centros Cuevas Cash, así como dende Frunatur que tamén se dedica a distribución de froitas e verduras. En definitiva, digamos que a nosa definición emana xusto desa actividade diaria que xira ao redor da alimentación e que ten como único propósito pois facer a vida fácil ás persoas neste ámbito. Con 150 anos de historia, a compañía é testemuña, como acabas de apreciar, da evolución do mercado, tanto dentro do sector empresarial como dos hábitos de consumo, imaginamos. Empresa e consumidores evolucionaron da man, ou unha parte incitou o cambio da outra? Eu penso que levamos varios anos no que o cambio como concepto está instalado no día a día. En termos de consumo, pois temos esa volta ao natural, ao consumo moi consciente, ao consumo informado, a preocupación pola saúde moito máis aló destes cánones de beleza ou de aspecto físico, senón no plano tamén da saúde integral, non? De corpo e de mente. En este senso, penso que os cambios van collidos da man, porque ao final
unha empresa son un conxunto de persoas e consumidores persoas somos. Entón, todas formamos parte desas decisións que se toman neste eido de alimentación ou das diferentes tendencias ou cambios que se van dando. A demanda dun produto equilibrado ou sano ten o seu espello na disponibilidade dese produto nos andéis dun súper e viceversa. A innovación dun produto que se coloca á venda pois provén dunha necesidade de cubrir eses espazos que nacen ao redor desa forma de consumir. Polo tanto, penso que esa evolución é da man, sempre da man. Grupo Cuevas é un exemplo a seguir en canto na promoción do produto de proximidade. Un exemplo delo é precisamente a súa liña de negocio Frunatur, que nomaba antes, que ten por lema, ademais, da horta á mesa. Como xurde esta nova liña? Bueno, Frunatur, ao final, ven un pouco da man deste core que é a alimentación. Nos baseamos os nosos modelos de supermercado no produto fresco. O produto fresco é o protagonista de todos eses puntos de venda. E o que queríamos era ter de man esa plataforma que facilitara que ese produto fresco, neste caso as froitas e as verduras frescas, foran da nosa propia selección, da nosa propia man. Entonces, dai xurdiu un pouco a posta en marcha de Frunatur. Pero é certo que, de alguna maneira, ese produto de proximidade xa ven dos conceptos plenos, aquí é SPAR, porque apostamos polo que nos chamamos a dieta atlántico-galega, é dicir, polos produtos de proximidade, pero de tempada, é dicir, que se atopen no seu mellor momento de consumo para degustar ben o seu sabor, toda a potencia do seu sabor, e que, ademais, en Galicia dispomos de verdadeiros tesouros gastronómicos na terra e no mar. Entón, faloche de que nas nosas peixerías poñemos a disposición de clientes peixes que estaban no mar, pois, o mellor, tan só 5 horas antes, vale? E esa horta que nos proporciona Frunatur, pois, que traballa a demanda de produtores locais, pois, para ter ese produto xusto na temporada que corresponda. Tendo toda esa materia prima que, digamos que o produto de proximidade vendese só, non? O marketing, o papel da comunicación e do marketing ven só. O feito de poder marcalos e de dicir que son de proximidade informativo, puramente, non? Casi isto máis que marketing, que sí, porque evidentemente se utilizan técnicas de marketing, tamén traballamos co que é a comunicación en sostenibilidade, non? Que é precisamente a honestidade, a transparencia, o demostrar, non fai falta dicir nada máis que o que podedes comprobar polos vosos ollos, non? Sí, o sea, eso no punto de venda é así. Que ocorre? Que, bueno, evidentemente, despois tes que poñer en marcha todas as ferramentas necesarias para comunicalos se non estás no punto de venda, vale? Nese caso, pois, sí que é verdad que tratamos de traballar con servizos ao cliente que, pois, de algún xeito, pois, lle recorden que todo ese produto está aí, non? Pois, recomendacións a través das aplicacións móviles ou, neste caso, a través dos sistemas de ofertas que deixamos nos fogares de cada un dos clientes ou, neste caso, pois, a través de prensa e medios máis tradicionais. Pero sí que somos moito de traballar na liña de visitar o punto de venda, porque é aí onde realmente é máis fácil que o proben, que o consuman e que vexan realmente que é fresco, de proximidade, porque a experiencia non só de compra, senón de degustación de produto, sea de 10. Pois Marta Cid, directora de comunicación de Grupo Cuevas, moitísimas grazas por acompañarnos hoxe. Grazas a vos. Rematamos un novo podcast Responsabilízate da Xunta de Galicia e se queres coñecer máis sobre a sostenibilidade empresarial e os criterios ASG, síguenos no seguinte programa. Moitas grazas por estar aí.